a barbaridade que pretenden levar a cabo aí, que son, e pois dicen eles que é unha mentira, que non estamos engañando, que non son eses metros cuadrados de ocupación de lámina de agua que entenden eles por ocupación de lámina de agua. Non son capaz de entender eu que é o que eles pretenden darlle a entender a xente. Non sei. E pois non é só eso, senón que despois sabes que hai unha línea das líneas con cohetes e escolleras e diques de abrigo que comprenden 150 metros por fora, sabes? Queres, por exemplo, nós a traballar ás ameixas, non, tens que botarte fora 150 metros máis desa línea de resguardo. Entre autopistas do mar, bateas, chismes, parques naturales cando empecen ou cando sigan fora a traballar de 10 millas para fora de día. Aquí non é isto da pesca aquí, acabou isto é o máis. Temos que ordenalo, pero xa non é daqui, é todo. Bueno, vamos a falar. Vamos